Que tal? Benvidos a unha nova edición de Orixe e Calidade. Nos vindeiros 25 minutos repasaremos, como sempre, a actualidade do sector vitivinícola. Ademais da nosa visita ao campo, coñeceremos en profundidade a nova web da Ruta do Viño Rías Baixas. Falamos despois da publicidade. Non marchen. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip, para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Llega un fungicida que va a poner las cosas en su sitio y trae licencia para actuar. Su nombre es Max, Quadris Max, y por supuesto acaba con el mildio y el oidio. Pero lo más importante de Max es que actúa con doble fuerza en su doble acción. Tenerlo cerca es la mejor protección. Calidad en viña, te lo dice Singenta. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O estrés hídrico que leva afectando os viñedos durante as últimas semanas continúa presente. Agora xa metidos en pleno envero está afectando ao correcto desenvolvemento das uvas. Por iso os viticultores continúan mirando atentamente cara ao ceo. En estos momentos está xa inicio o que se denomina pois, o envero, xa no inicio, xa unha fase algo avanzada xa de maduración. Se tocamos as vallas dos acios, pois xa se notan blandas. E bueno, despois de un ano que empezou sendo moi malo polos ataques de mildio, por problemas durante a floración e o cuajado do fruto, que fixo que en moitas parcelas pois houbera mermas moi importantes, pois agora nos atopamos nun momento, pois digamos xa na reta final para a vendimia. A planta é certo que leva casi xa un mes padecendo problemas ou padecendo situacións de estrés bastante importantes, estes ventos do norte, estas temperaturas tan elevadas que ha provocado que en moitos casos pois as plantas, casi algunha planta nun caso puntual, quede prácticamente totalmente defoliada. Aí podemos ver racimos xa inservibles e que logo que en moitos sitios pois que a uva non engorde o que consideramos ideal. Pero bueno, salvando todo este tipo de contratempos, pois a calidade da uva, pois o meu punto de vista é bastante boa. Pois estuvemos facendo así un pequeno muestreo para levar unha orientación en que graduación anda a uva. E bueno, a verdade é bastante interesante, anda sobre a media, sobre 9-10 grados. E bueno, agora todo o mundo empeza un pouco a facer, digamos, facernos unha idea de cando se vai vendimiar. Eu calculo que a mediados do mes que ven, desde o meu punto de vista, pois sí, xa habrá parcelas pois para vendimiar, pero bueno,
sí que ben certo que define o que manda cando se empeza a delinear, eso é cousa dos enólogos, cando a auga está equilibrada entre graduación alcohólica e acidez. Por outro lado, a planta, debido a estas condicións meteorolóxicas, está padecendo de ataques sobre todo de mosquito verde, casos puntuales ataques de tris e de araña. Eu xa queda prácticamente a última aplicación, o último tratamento fitosanitario, é o que lle recomendo a xente. Si que observamos, por exemplo, nos últimos días unha gran captura de polilla do racimo, entonces o que non deu tratamentos insecticidas con varias mans de antelación, pois sí que sería interesante o mellor reforzar ese tratamento insecticida a fin de evitar daños das larvas da polilla sobre as vallas, que a súa vez termina desembocando pois, a veces en ataques fortes de botritis. Controlar tamén o mosquito verde, unha plaga que con estas condicións se ve moi favorecida e pode provocar unha defoliación importante nas plantas. O sea, a polilla sí que se ve, sobre todo son insectos de hábitos nocturnos. Normalmente, se temos unha lámpara, solemos velas volar de noite, unha polilla así pequena, así atigrada, con que son as alas así de un color atigrado, un color gris oscuro pero atigrado. O mosquito verde se sole ver moi ben, pois así ao atardecer, sacudindo os alambres da viña e vendo que o vuelo deles. E logo a araña roxa, ou a araña amarilla e os trips sí que é máis complicado, a veces se confunde, hai que velo cunha lupa cuentahilos, unha lupa de laboratorio para discernir, porque os efectos que teñen sobre o follaje, esa follaje, coloración, o sea, tonalidade a veces rojizo, marrón rojizo, a veces pensamos que arañas son tris ou viceversa. Entonces, identificar o insecto que está, digamos, provocando daño, e en base a eso, pues aplicar un tratamento. De todos modos, como os tratamentos insecticidas normalmente suelen controlar tris, suelen controlar polilla, suelen controlar mosquito verde, normalmente con un tratamento insecticida máis ou menos general, pois podemos ter baixo niveles mínimos todas estas pragas. Araña xa require, cando temos ataques de araña roxa ou de araña amarilla, xa require tratamentos específicos. Por eso, antes de facer un tratamento, digamos así, ao tuntún, pois é interesante, se non temos nós, en calquera agrícola que teña unha lupa, ou a veces que é interesante comprar unha pequena lupa cuentailos para ver realmente se o que estamos falando son arañas ou son larvas de outro tipo de insectos. Agora as chuvias, canto máis tarde veña, hai que aguantar un pouquiño, mellor llevan sentar a planta. Unhas chuvias copiosas finales de julio e agosto, aínda que pensemos que non a veces favorecen a botritis a final de campaña. Entonces, que a partir de ahora chova, ou que veña unha chuvia intensa, que regue, que pape o terreno para que a planta se volva a rehidratar, os racimos aumenten de volumen e de peso, e logo vai beneficiar moitísimo a un equilibrio entre graduación alcohólica e acidez, que é o máis interesante desde o punto da vendimia. En casos extremos, sí que é recomendable regar as plantas, pero bueno, as plantas teñen mecanismos propios para defenderse frente á sequía, que están ben fertilizadas, xa uns niveles óptimos, sobre todo de fósforo e de potasio, teñen unha resistencia natural para aguantar estas situacións. Hai outras plantas, pois a veces por mala elección de patrón, por pouca profundidade do suelo, xa por ser plantas bellas, que sí que convén regalas a fin de manter, digamos, a vida da planta. Pero bueno, o riego ten que ser comedido. Un exceso de riego pode ser contraproducente. De todos modos, eu esperaría que chover, vai chover, ou debería de chover, vamos, pero bueno, casos puntuales sí que se debe de regar, aquelas persoas que teñan riego e teñan agua, porque sí que tamén temos que darnos conta que moitísimas veces cando hai sequía, hai moita sequía, os pozos que podemos usar para regar non teñen agua, entonces estamos aí nun punto, pero bueno, tampouco é alarmante. Sí que hai plantas que vemos que padecen moito máis a sequía que outras. Aquí podemos ver unha planta que xa ten achaques propios da sequía, quedou defoliada prácticamente. Entonces, en plantacións donde é crítica, digamos, a supervivencia da planta, sí que é bo regar, e sí que é bo regar xa con antelación, pero bueno,
todo isto é repetir todos os anos o mesmo, porque as plantas que padecen sequía este ano por as condicións de ubicación van a volver a manifestar en anos venideros, e as condicións climatológicas son así. O que temos que adiantarnos e non esperar a que as plantas cheguen a esta situación prácticamente de defoliación. O problema é que cando a terra está moi seca, facer un rego efectivo é complicado. Os regos por goteos funcionan ben cando a terra está hidratada, porque o reparto de agua é homogéneo, pero cando a terra prácticamente unha polvareda, o mellor que funciona son os regos prácticamente a manta. Que pasa? Que o consumo de agua é moitísimo maior. Entonces eu recomendo, na medida do posible, si se pode, abrir filas de caballóns, no que nas liñas das plantas e facer regos por inundación. Pero bueno, a veces falar é moi fácil, leválo á práctica é complicado. As cantidades de agua que fan falta son importantes. Entonces, rego por goteo, rego entre comillas, o uso da agua en condicións de sequía hai que mirala ben. Fertirrigación, sí. Entonces, si levamos un sistema de fertirrigación, estamos fertilizando a través de agua as plantas de maneira regular ao largo da campaña, pois non temos esos problemas. Pero se queremos regar agora e queremos que sea un rego efectivo, pois hai que inundar, hai que gastar cantidades importantes de auga. Se os terrenos aquí en Galicia, na zona do Salnés, por norma xeral, salvo casos puntuales que son arcillosos, a tendencia natural é que sean franco-arenosos, son suelos drenantes. O exceso de temperatura e insolación sobre terrenos moi soltos, digamos, moi laboreados, o que favorecemos é moitísimo a evapotranspiración. Transpiran as plantas e perdemos agua por evaporación. Entonces, ollo co manexio. Eu son enemigo de cavar. A cuberta vegetal aparte de que axuda a que toda a agua de rocío se condense e volva á terra e non se vaya, digamos, para a atmósfera, ao mesmo tempo fai unha pequena cuberta. Entonces, entre laborear e non laborear, a min os laboreos tardíos con altas temperaturas, plantacións onde hai problemas de profundidade de solo, onde as plantas sofren estrés hídrico, eu vexo a veces unha temeridade. Son partidario de controlar a vegetación, pero non de eliminalo, sobre todo nestas condicións. De feito, se a vegetación non ten agua superficial, non a consume, e tamén temos que darnos conta que a competencia é difícil de unha herbácea. Nutrientes sí, pero é difícil porque unha herbácea destas que vegeta prácticamente se move entre os 20 centímetros no seu sistema radicular, e a planta está aproveitando aguas a muitísimo máis profundidade. A veces protexer desa evaporación, deses procesos de evaporación a terra é importante. Ahora estamos xa aplicando prácticamente xa último tratamento fitosanitario. Eu que si lle recomendo a xente dar un tratamento funxicida a fin de que o mildio, cando veñan esas chuvias que todos esperamos, manteña a folla viable o mellor tempo posible. O sea, un tratamento a base de cobre asociado a un funxicida que sea penetrante ou sistémico, pero mellor sempre penetrante. Sistémicos agora non teñen moito sentido, pero bueno, un funxicida a base de cobre asociado a unha materia activa penetrante, un tratamento insecticida no caso de que sexa necesario, e un tratamento antibotrítico a fin de evitar a proliferación da botritis, sobre todo que a partir de ahora é enfermedade, digamos, para que a planta é máis sensible. Todo manifiesta, hai xente que tuvo bastantes pérdidas debido ao que falábamos antes, durante a floración, esas chuvias, problemas de enfermedades, de cuidado da viña. En xeral, a cosecha eu non considero mala. Sí que ben certo que, por exemplo, as parcelas que eu reviso, que miro, sí que noto que así orientativamente se ve menos cantidade de uva, que por outro lado é interesante, digamos, para mellorar o precio. Cando hai un exceso de materia prima, os precios baixan, cando hai pouca materia prima os precios suben. Xa está falando a xente de que hai bodegas que andan buscando uva, o mellor que lle pode pasar un viticultor dentro das pérdidas que ten, eso, digamos, que sube o precio da uva é interesante.
Desde aquí, a mí me gustaría decirle y comentarle a todas las bodegas, penso que toca xa de unha vez manter uns costes mínimos de produción, saber o que vale, e baixar os precios da uva por debaixo do que é o coste de produción da uva, haxa moita ou haxa pouca, pois me parece que tirar pedras sobre o propio tellado. Entonces hai que poñer uns precios mínimos e a veces é o que lle digo a xente, é mellor a mí pagar en exceso, ter un precio demasiado alto a uva me parece absurdo, como me parece tan absurdo ter un precio baixo. Hai que manter a renta do agricultor, unha renta media para vivir dignamente, para que a largo plazo a actividade vitícola se manteña, senón a xente terminará abandonando as viñas. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeu cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. A Ruta do Viño Rías Baixas estrea imaxe online. A asociación presentou a súa nova páxina web, un portal renovado e con máis información que inclúe ademais unha nova ferramenta que permite realizar ao visitante o seu propio percorrido á hora de visitar a ruta. Máis deseño e máis interactividade. Esta é a aposta da Ruta do Viño Rías Baixas que ven de estrear imaxe en internet. E dentro deste plan especial, para conmemorar los 20 años, uno de los objetivos fue la renovación de la página web. Teníamos una página web antigua y poco útil ya, y nos planteamos hacer una página web con una interfaz mucho más amigable, intuitiva, muy sencilla de usar, con una función además que es muy interesante, que es que el usuario puede crear su propio itinerario. Esta ferramenta é unha das principais novidades. Entrando na web www.rutadelvinorriasbaixas.com, o usuario poderá escoller os establecementos asociados para deseñar unha ruta a súa medida. Supongamos que quiero hacer una ruta viniendo desde Lugo, visitando esta bodega y esta que queda cerca, la añado a la ruta también, para terminar comiendo en este restaurante. Añadiendo estos tres elementos a la ruta, tengo aquí mi ruta establecida, aunque yo puedo, como se puede apreciar, recolocar los elementos en cualquier momento arrastrando y soltando, ¿no? Todos os socios aparecen coas súas xeolocalizacións a través da aplicación de Google Maps. Unha vez elaborado o percorrido, poderase descargar en calquera dispositivo ou enviálo por email. Sacar más a la luz la información de cada socio, poner más en valor la información de cada socio y, por otro lado, aportar funcionalidades al usuario final, ¿no? Porque era una web la que teníamos anteriormente que se quedaba moi plana, non permitía al usuario hacer nada, ¿no? O espazo de blog recollerá novas e actividades, ademais de artículos con recomendacións para os amantes do enoturismo. Pola súa banda, a sección Axenda amosará os distintos eventos e actividades que organiza a Ruta do Viño. A nova web mantén a sección onde o usuario pode informarse sobre os distintos socios. Estamos convencidos de que esto facilitará más todavía el incremento de visitantes de turistas a la ruta. Creo que este año va muy bien, son muchas las llamadas que se están recibiendo a los socios de la ruta a través de la Ruta do Viño Rías Baixas, precisamente. Cada vez somos más conocidos, cada vez hay más gente que, si bien es cierto que el enoturismo está de moda, nosotros estamos ahora mismo situados dentro del mapa español del enoturismo gracias a la Ruta do Viño Rías Baixas. A web xa está disponible e accesible dende calquera dispositivo. No marco da festa do Albariño e concretamente do Túnel do Viño, hai adegas que están a celebrar as súas catas temáticas. Trátase de sesións de 45 minutos nas que enólogos ou persoal das propias adegas diríxense aos asistentes para falarlles dos seus caldos. Yo soy Antonio Méndez Rodríguez, presidente y gerente del señorío de Rubios SL. Somos una bodega que estamos un poco mal de la cabeza, sinceramente. Para que os hagáis una idea, trabajamos y elaboramos las 5 variedades blancas, la Treixadura, el Albariño, la Loureira Blanca, el Godello y el Torrontés. Y ahora tenemos injertos también ya de Caíño Blanco para tener todas las variedades autorizadas. Y en tinto trabajamos también las 7 variedades autorizadas en la DO, más una octava que tenemos injertos también,
que es el castañal, que está consagrada en la zona del Rosal, y nosotros queremos ver cómo va esa variedad tinta tamén na subzona del Condado. Unha das que se celebraron esta mañá foi a de Señorío de Rubiós, unha adega situada no Condado do Tea que traballa dende o ano 2005. En los tiempos que corren en Rías Baixas, hace 10, 12, 15 años, prácticamente se estaba reconvertiendo todas las variedades autóctonas en albariño. En nuestra parroquia, afortunadamente, no cortaron ni una variedad de tinto, y en el resto de la subzona del condado también llegamos a tiempo para que no siguieran cortando la treixadura ni la loureira. Entonces, pues bueno, eso sí que ha sido una fortuna y un legado que hemos heredado. O primeiro dos viños foi o condado elaborado pola adega. O enólogo de Señorío de Rubiós, Jorge Herbella, foi o encargado de guiar os asistentes para descubrir as características deste caldo. Es una mezcla de variedades. Que la variedad principal es el albariño. Y aparte lleva treixadura, y como bien decía antes Antonio, también lleva otras variedades como caño blanco, algo de godello, restos de cualquier variedad admitida por Rías Baixas. Este vino, al ser un condado y llevar otro tipo de variedades aparte del albariño, no es tan ácido como un albariño. Na cata non podía faltar o albariño 100% Señorío de Rubiós. O buque insignia da adega recibiu hai máis dun mes o premio da Unión Española de Catadores como o mellor viño de España xoven, ademais do premio Luis Hidalgo. Es la marca principal, que da nombre a la bodega y la que está teniendo mayores éxitos de todos. Es un albariño 100%. Si tenéis ocasión de catar los dos, comparar el anterior con este, podréis apreciar que este quizás tenga un pelín más de aroma, de potencia aromática. La variedad albariño es quizás la más potente en aroma y en boca en Rías Baixas. Pero se hai algo no que tamén destaca esta adega do condado e na súa aposta polas variedades tintas. Esta mañá os asistentes á cata puideron coñecer o viño que elaboran con uva Sousón. Como variedad, como monovarietal, el Sousón se está imponiendo actualmente. Vamos a catar un tinto Rías Baixas. No tiene nada que ver con Riojas ni Riberas, porque cuando se lo das a probar a la gente, ya se le va el chip hacia el interior. Entonces dicen, wow, este vino, a ver, es un vino que tiene sus características, tiene su grado alcohólico más bajo que los de clima continental, como puede ser Ribera del Duero o Rioja, pero bueno, es un grado alcohólico natural a lo que alcanza y eso es lo que se consigue. Pero nunca comparar con otro tipo de vinos. Este es un tinto Rías Baixas. Herbella tamén presentou ante os asistentes o espumoso de Señorío de Rubiós, elaborado con treixadura e albariño. Es la única bodega en Rías Baixas que elabora un espumoso con condado. El resto todo elaboran con albariño. Como podéis comprobar, el vino se asemeja mucho a los anteriores, blancos, ¿no? Porque el vino base, al final, es un vino elaborado con un patrón más o menos del vino del condado. Señorío de Rubiós aproveitou a oportunidade para falar dos detalles dos seus caldos e solucionar calquera dúbida ou curiosidade. O mediodía de mañá serán as adegas Condes de Albarei e Bodegas Chaves as que protagonicen as súas propias catas temáticas. Pola tarde será a Adegas Terra de Sorei. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do mildeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Tempo agora para continuar co repaso da actualidade, agora en formato máis breve. Continúa aberto o prazo para inscribirse na BTT Ruta do Viño Rías Baixas. Pode facerse a través da web www.bttrutavinorriasbaixas.com cun custo de 10 euros que inclúe todos os seguros civís e varios regalos para os asistentes. A proba será o 25 de setembro no Concello de Vedra, con 2 percorridos a escoller, un de 40 km e outro de 30. As exportacións mundiais de viño mantivéronse estables en volume e medraron case un 9% en valor no interanual a marzo de 2016. Entre os 11 principais provedores, o Sudáfrica reduciu os seus ingresos, mentres que 6, entre eles Francia e Italia, exportaron menos litros. En canto ás importacións, medraron un 2% en volume e case un 9% en valor.
No primeiro semestre de 2016, Corea do Sur aumentou preto dun 80% o volume importado de viño español, superando o chileno como primeiro viño adquirido. España é o quinto vendedor en valor ao rexistrar un prezo moi inferior ao resto polo desenvolvemento do granel. Pola contra, Hong Kong e Singapur reduciron o volume de viño español importado. Isto foi todo pola nosa banda, pero recorden que poden enviarnos información, suxerencias ou facernos calquera pregunta no noso email orixecalidade@canalriasbaixas.com. Nos voltaremos nunha nova edición o vindeiro xoves, como sempre, en Canal Rías Baixas. Ata a vindeira semana. Llega un fungicida que va a poner las cosas en su sitio y trae licencia para actuar. Su nombre es Max, Cuadres Max, y por supuesto acaba con el mildio y el oidio. Pero lo más importante de Max es que actúa con doble fuerza en su doble acción. Tenerlo cerca es la mejor protección. Calidad en viña, te lo dice Singenta. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fertimón recomenda Electis, un fungicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.